Unha nova traxedia no mar volve sacudir Arousa. O cerqueiro Sin Querer 2, con base en Portonovo, afundía esta tarde a 4,5 millas ao sur de Fisterra, na zona dos Baixos de Meixide. Os Baixos de Meixide son peligrosos, estamos no principio, no fin da Costa da Morte, a verdad que si, son moi peligrosos, eso sin duda alguna. Uns botarán a culpa a unha cousa e outra a outro, pensamos que o barco viña un pouco atravesado, e o mar é o que é. De todas as da tarde, Salvamento Marítimo recibía a alerta da Radio Baliza e activaba de inmediato o protocolo de emerxencia. Ata a zona desprazouse a Salvamar Regulus, que rescatou o cadáver de 2 tripulantes, e o Elimer, que recuperou o corpo doutro falecido. 6 tripulantes puideron ser rescatados con vida por 2 pesqueiros que se atopaban nas inmediacións e foron trasladados aos portos de Muros e Fisterra. A nova causou unha gran consternación en Cambados, de onde eran os 3 falecidos, entre eles o patrón da embarcación e o desaparecido. Con 4 compañeiros, a parte de mariñeiros, algúns teño unha relación personal con eles. Non teño palabras, un momento moi duro. Os que estamos no mar sabemos o que é isto, e sempre estás exposto a que che veña unha hostia de revés destas. As escenas de dor sucedéronse no porto de Porto do Son, onde se instalou un centro de recepción de familiares. Alí chegaron os cadáveres recuperados pola Salvamar Regulus, que tras ser recoñecidos polos familiares foron trasladados ao Hospital Clínico de Santiago para practicarlle a autopsia.